A enfermería da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras celebra a súa Semana Grande cun amplio programa de actividades formativas, científicas e profesionais ao redor do Día Mundial da Enfermería, que se conmemora cada 12 de maio. A programación tiña como acto central a 15ª edición das Xornadas de Enfermería, as máis veteranas de Galicia. Baixo o lema da vocación ao liderado, a enfermería que ven, esta edición dá un paso máis na súa evolución, ampliando o horario, a capacidade e extensión. Por vez primeira, a sesión central celebrouse pola mañá e pola tarde no Auditorio Municipal de Ourense, o que permitiu acoller unha maior participación profesional. Ademais, a programación estendeuse aos 3 hospitais da área sanitaria, o Universitario de Ourense, o de Verín e o de Valdeorras. A semana permitirá visibilizar a forza dunha profesión esencial no sistema sanitario, presente en todos os ámbitos asistenciais e cada vez máis implicada na investigación, a xestión, a innovación e a educación para a saúde, ademais do acompañamento ás persoas e á sociedade. Y poner nuestras competencias en desarrollo.